Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar da fecha probable de parto e tamén que diferencia de idade se levarán estas dúas neniñas. O día que saio de contas é o martes 12 de febreiro do 2019. Veremos que día escolle ela para nacer. Desde logo, se é tan guiada como a súa irmá, vai vir o 12 ou o 13 ou o 11, porque Dalia foi cumplir as 40 semanas e naceu exactamente o día que cumplíamos as 40 semanas, o 17 de novembro. Así que a ver se é tan guiada como a súa irmá e é tan de libro, porque no embarazo de Dalia, a verdad que tiven un embarazo de libro e un parto de libro, que firmo agora mesmo porque esta sexa igual, Un día hai que firmar que firmo agora mesmo. Así que esa é a miña fecha probable de parto. Martes 12 de febreiro, que moita xente está me dicindo a ver se ven o 14 o día dos namorados. Realmente dame igual, Dame igual que día veña, non teño especial interés porque veña o día 14, que veña cando ela queira e sobre todo que veña moi ben e moi forte, moi sana, que poida sair e que poida quedarse pegadiña a min e non teña que ir a ningún outro lado. Ese é o único que quero. Que diferencia de idade se levarán entre elas? Pois vanse levar 3 anos e 3 meses, aproximadamente, porque non sabemos que día nacerá esta neniña. Pero, se nace o 12, pois levaránse case exacto 3 anos e 3 meses, que vai ser máis ou menos case seguro que por aí, por esa semana. Teño a intuición. Como xa vistes no meu vídeo anterior, os dous embarazos foron programados, polo tanto, esta diferencia de idade tamén foi programada. Que vantaxes lle vimos nós para esperar este tempo? Pois imos aló. A primeira vantaxe de esperar este tempo non é nin vantaxe nin desvantaxe, é o momento no que eu me sentín preparada físicamente e emocionalmente para afrontar un novo embarazo. O que tiña claro é que se me volvía a quedar embarazada, quería disfrutar do embarazo. Para disfrutar do embarazo, evidentemente non iba a ser igual que o primeiro porque teño unha nena que atender, pero non é o mismo ter unha nena que atender dun ano ou de 2 anos, que unha de case 3. Entón, iba a ser a atención para ela diferente e entón para min tamén iba a ser distinto. Entón, esa foi unha das prioridades, poder disfrutar do embarazo a tope e ter tempo para min, para este novo embarazo, para dedicarlle o meu corpo a este novo bebé que está na barriga. Entón, esa foi unha das decisións. Cando eu me sentín preparada, tanto físicamente como psicolóxicamente, cando eu puiden ter un pouquiño de tempo para min e disfrutar do embarazo como debe ser, que isto pasa poucas veces na vida e hai que escoller o momento para poder disfrutalo e non estar tan pendiente dun meniño dun ano ou de 2, que si pañal, que si... Non quería xuntarme con iso, para nada, entón esa foi unha das decisións. O segundo motivo polo que esperamos esta diferencia de idade foi porque eu quería disfrutar os 3 primeiros anos de vida con Dalia, dedicarllos plenamente a ela. Eso tiño clarísimo. Tiño moi claro porque eu creo que é unha idade no que os nenos nos necesitan moitísimo, sobre todo as mamás ou os papás con quen estea máis tempo, neste caso é conmigo. Sería moi inxusto quitarlle ese tempo para ela, desde o meu punto de vista, e tamén sería inxusto para min non disfrutar deste tempo con ela. Estou, super encantada de poder regalarlle estes 3 anos e 3 meses para ela, en exclusiva. Creo que é un regalazo. Tampouco tiña prisa de adiantar un ano, entón un ano atrás para mí non iba a significar nada e un ano para ela máis con ela plenamente iba a significar moito. Entón eu creo que é un regalo para ela e para min que estes 3 anos e 3 meses teña a atención que creo que se merecen nestes primeiros anos de vida e eu quería e sentíame máis tranquila e máis segura así. Outro dos motivos é porque se esperábamos este tempo, estes 3 aniños e 3 meses, pois íbamos ter xa na casa unha neniña que fala todo perfectamente e que podía compartir con nós o embarazo ao 100%. Con unha nena de 2 anos ou dun ano ia darse conta, pero case que non o iba a lembrar, non? Agora mesmo Dalia está participando de todo o embarazo, está vindo con nosas ecografías, falalle de todo o bebé, está todo o día falando a súa irmá, que vai facer con ela, que non vai facer, e está sendo tan gracioso, tan divertido, tan emocionante poder vivir este embarazo os 3, porque se ela fora máis pequena, pois
desde logo que formaría parte igual, por suposto, pero non é o mesmo, porque ela agora é totalmente consciente do embarazo e pode vir ás ecografías, pode falar de todo, implicarse en todo, en vir a comprarlle unha roupa, elixe ela que roupa, pegar as letras na habitación, eu que sei, un montón de cousas que se fan durante o embarazo e que para nós son unha ilusión, pois para ela é o dobre, entón para min tamén está sendo o dobre de emocionante. Entón ese tamén foi uns dos motivos de poder vivir o embarazo todos na casa, non? De poder facela partícipe do embarazo. Pero, por suposto, un dos motivos máis importantes, creo, aínda é cando naza a outra neniña, que é o que temos na casa, é dicir, se teño na casa xa unha neniña de 3 anos e 3 meses, pois que se pode implicar, que me pode axudar a facer certas cousas, xa non ten pañal, xa come sola, vai ao baño soa, fai un montón de cousas soa, quere facer ademais todo soa, entón pois ten unha autonomía que non ten unha nena de 2 ou d'1 ano. Como todos sabemos, cando chega unha nova vida á casa, pois temos que dedicarlle tempo, polo tanto, menos tempo á outra que temos na casa. Que ela sepa facer certas cousas soa e que teña esa dependencia, esa independencia, esa autonomía, que, por suposto, seguirá necesitando de mí, obviamente, e terá os seus momentos, obviamente, pero non é o mesmo que ter unha nena d'1 ano ou de 2 anos. Tal como son eu, emocionalmente iba a ser moi duro quitarlle ese tempo a ela, non? Entón tamén foi un pouco a decisión de esperar este tempo. E basicamente eses foron os motivos esenciais polos que decidimos esperar este tempo. Por suposto, o primeirísimo, e que quede claro, é que unha ten que estar ben emocionalmente, físicamente e preparada para afrontar un embarazo. Ese é o primeiro de todos, e o segundo é que vai un pouco pegado un ao outro, pois ver o que temos na casa, se realmente lle poderemos dedicar tempo ao novo bebé que ven, se non, se estaremos máis agobiadas, menos agobiadas. Eu creo que hai que medir, non? Nunca é o momento perfecto, pero sí que unha se ten que escoitar a si mesma. Eu creo que iso é básico, que unha se ten que escoitar a si mesma. Eu agora mesmo, a verdade, que me vexo capacitada totalmente para afrontar este novo embarazo que estou disfrutando a tope, porque Dalia non me está dando traballo ningún. Eu comparto con ela todo como unha personiña máis na casa, entón estou vivindo o embarazo a tope. Estou disfrutando aínda máis porque ela se está implicando, o sea que isto vai quedar de recordo para a vida. Teño recordos con ela xa hasta o momento que van a quedar aí gravados para a vida, e despois sei que unha vez que dé a luz vai ser máis fácil para ela e máis fácil para min que teña pois esta idade. Tampouco quixemos esperar máis, porque é verdade que se esperas máis e que logo se distancian moito os anos entre elas para este tema de xogos e para que teñan esta complicidade e que poden disfrutar máis da infancia, non? Pero vamos, isto é, como vos digo, unha decisión moi persoal sobre as características de vida que ten cada unha e circunstancias de vida que ten cada unha. Nos pareceunos esta idade perfecta e a verdade que estamos moi contentos de poder levála a cabo, porque hai momentos que ás veces queres, pero por cousas pois profesionais ou por cousas persoais, pois a veces non se pode levar a cabo, pero no noso caso, pois estamos felices de que fose posible e poder cumplir con ese obxectivo que nos tiñamos. Agora tamén vos digo, unha vez que veña, xa vos contarei como eu conto, porque xa sei que ter 2 non é o traballo de 2, que é o traballo de 5, xa sei toda esa teoría, pero cando veña, prometo que vos contarei como ela recibe a súa irmá, como será esa fase de celos, como ela me axuda ou non me axuda. Xa veremos se acertei na diferencia de idade ou non, que eu creo que aí é onde máis se vai ver. Desde logo, agora mesmo, sí que podo asegurar que acertamos de pleno. Por iso, non? Porque un dos obxectivos era disfrutar do embarazo a tope, estar tranquilos, sen agobios, sen estar con esa ansia de cando tes un neno na casa d'1 ano que tes que estar tan pendiente de todo. Agora é outra cousa totalmente diferente, e porque lle pode dedicar a ela todo este tempo, e que está vivindo o embarazo a tope. Ela, non? Eu tamén, pero é que ela é unha pasada todos os días falando de a barriga, ilusionada, incluso se emociona cando pensa que a bebé vai chorar ou non vai dormir con ela se sinte, se emociona, sabe? Entón é unha cousa que estamos vivindo moi intensamente, e ademais pois teño que dicir que Dalia é unha rapaza
moi sensible, super sensible, ten sempre os sentimentos a flor de pel, entón isto está sendo tamén especial para ela, non está vivindo dunha maneira... Non vos lo podo... Seguro que pola miña cara e pola miña forma de falarvos me entendedes perfectamente, non? Pero sí que é unha nena que é moi empática, que empatiza moito cos sentimentos, entón isto está sendo de verdade máxico, que non ten outra palabra. Está sendo totalmente máxico. Como é capaz de emocionarse con só pensar que vai estar con ela, ou que vai chorar e como vai facer para consolala. Bueno, é que é unha pasada, é unha auténtica pasada. Agora mesmo está sendo o noso soño cumprido, estamos nun momento ideal. E desde logo, xa vos digo, contareivos cando veña a outra irmá, cando veña a irmá, como será o recibimento e como viviremos esa etapa, que supoño que como en todo haberá momentos duros, habrá momentos máis complicados, pero eu casi estou segura de que será levadeiro e que eu creo que dale se vai implicar, ademais que teña esta idade cando veña a irmá, tamén nos vai favorecer porque ela pode facer cousas para ela, é dicir, ela pode facer as súas cousas, pode ir ao baño, pode comer, pode dormir soa, pode comer pode facer todo soa, pode vestirse soa, e eso para mí vai ser de gran axuda. E depois, sobre todo, que ela gustalle moitísimo implicarse nas cousas. Entón, facela ela partícipe vai ser un acerto 10. Eu sei que aí vai ser total, o sea, que ela me axuda a poñelo o pañal, que me colla a roupa, porque xa o fai agora, cando implicamos nas cousas da casa e en todo o noso día a día, que se implica absolutamente en todo, síntese super maior e quere facer ela todo, e entonces si co bebé está igual, non sei, ela pois quererá leválo de paseo, quererá cambiar o pañal e quererá facer un montón de cosas. Creo que o noso traballo como pai será pois tratar de implicala, de que sea partícipe, de que non se vexa desplazada en ningún momento, e intentar leválo. Eu sei que con paciencia e con cariño conseguirémolo, estou completamente segura, e quero pensar así, porque ata que chegue o momento, pois mira, vai ser así. Así que nada, moitísimas gracias por seguirme, gracias polo voso cariño, polo voso apoio, por estar aí, por todo o cariño que me mandades tamén para esta neniña, todas as persoas que vedes Luar, os seareiros de Luar, que me parades moitísimo pola rúa, e nada, que vos seguiré informando por aquí de todo. Esperemos que siga o embarazo así de ben e que podamos coñecer por dentro esta neniña. Un biquiño moi grande. Chao!